Hoxe estamos aquí con Ana Pontón, que a trouxemos pois a facer unhas preguntas e a botar unha partidiña algo, non? Si, viñen por vontade propia. Ofreceuse desinteresadamente. Fantasía ter aquí a unha política que viñeron escritores, escritoras, e músicos, Pero músicas. teñemos medo, a mí nunca me invitarades, senón Tamén teña é que certo, antes. Tamén é certo. Es en plan, como temos así como unha barreira que nos mesmos nos poñemos. Claro, dice mi má, Viana Pontón, tal. Pois sí que veo. E que veña quen queira, vos escribidenos ao Twitter, a Facebook ou o que sexa, que aquí colle todo o mundo. Vai, Hombre. que vades ter un overbooking, xa veredes o resto de candidatos que coller en mesa. Escribídenos nas nosas redes sociais, se queredes vir aquí, nos entrevistamos, a quen sexa no, Vox no. Non. Aí xa No, non metemos. pero bueno, esas do resto cousas. podes falar. Bueno, Ciudadanos Ahora. tampouco. Xogamos unha partida así, para ir entrando en materia, Ana. Vale. Que che parece se facemos os candidatos á Xunta? A ti xa che fixemos, A despois ver. poñarelle por aquí a captura a eles. Vale, non fixémoche así. Ni Non sei mal. que che parece, a americana é real, a americana, o sea... Pero non teño desa cor, No, No, así desa azul. bueno, pero podémolo cambiar, A ver. O sea, non hai problema, isto... Mira, sí, Tela así máis verde, verde, sí, gris. É que son colores máis claros Sí, normalmente, es que pos. Sí, Bueno, teño algún azul oscuro. o pelo máis ou menos, non te Sí, escoleta, no, non? no, No, ahora no. te lo corto, bueno, pero Cortei, no. por diante dá bastante o pejo, que sí. Sí, va, no, ves, me ven moitas menos enrugas. Pois nada, queremos que nos fagas os candidatos da Xunta aquí, mentras estemos... A ver, por quen empezamos? Por quen queiras. Si queres este señor, se parece un pouco al gen, non? Sí, parece A ver, caballero, ¿no? parece un pouquiño. A ver, vamos a ver. Pero que caballero, o tío ou o sobrinho? Pero son dous ou son un? Xa, non sei. barbiña ten, non? No, non ten No, non ten barba. barba. No, non ten. Eu realmente que non teño a cara de caballero E neste como lle momento quito a na miña barba? cabeza. Creo que... no, claro, porque... Ah. Aquí ten bijote. A ver, aquí A teñen ver. todos, va. Aí no, ese no. Aí. É que creo que- Sí, pero ten un algo, non? Sí. Buah, sí que se parece a algo, porque aparte tamén ten a Así, mítica mira. sombra Así, da barba. Sí. Esta mellor, entón. Sí. Tócalle na boca, tócalle na boca. Ah, sí? Sí. Ah, joder, teño que descargarme este programa. Xa está. Toda a vida Ana sin- Pontón deixa a campaña por xogar aos Sims. Toda a vida sin coñecer isto. Pero aquí ten un montón de veis. Está viciada xa, o sea, acabamos de crear un monstro. A bull carreira política, gamer de Sims. Un pouco de morritos que sempre se Que puxeron, ten en non? plan Pa- como así, máis en Así, plan mira. como pico. Así. Sí, sí, sí que se parece. Sí que é un xa. pouco. Claro, ti crea a imaxe que teñas de Gonzalo Caballero, Así, non así. non ten por que Agora ser é aquí él. arriba. Bueno, ahora xa que xa controlas, pois xa Sí, lle vas xa lle vou dando, dando, xa lle vou vamos dando. a ir facendo preguntas, non? Veña. Empezas Pero ti. que multitasking é así. Mm. Que... Estes modelos de porque corpo masculino. vendo a Gonzalo Non me Caballero. imagino, que non me imagino así, teño que decirvos a verdade, ningún deles. Sí, ti creo que estudaches políticas, se non me, Sí, se non me non, trago. estudiei e acabei. Eu ten mérito, porque Ten mérito, non xa. podía volver a miña casa. E ti por que crees que hai tanta xente en política que non estudou políticas? Bueno, porque realmente non foi falta estudiar políticas. Non foi falta estudar política para ser máis, en político? políticas estudas un pouco para como ser xestor público, tamén algo Xa. de teoría política, bueno, algo de relacións internacionais, pero eu creo que para estar en política o que tens que ter boas ideas Boas ideas. e querer llevar a xente e o país. E ti queres llevar a xente ter boas ideas? Crees que sí? Home, eu penso que sí, as que non teño eu o individual tamén as temos Xa, bueno, colectivas, claro, non, xa. que non, isto non é unha cousa de un, sino Xa. Que partes das políticas, pero na tua vida tamén fixeches algo de audiovisual, non? Porque parece que aquí estudes o que estudes, No. unha cámara cóllela. A ver, Contanos. eu teñolle moito respeto á xente do audiovisual. Entón, nada, eu fixen aí só unha peza porque me invitou pois Manolo González a participar nunha chanfaina, que é un proxecto super bonito que teñen ali en San Sadurniño. Bueno, quedei moi contenta de poder facelo porque foi unha experiencia moi bonita. Gústame ese mundo, pero vamos, hai moita xente formada que realmente sabe. Eu, vamos, fixen aí unha incursión que é nada máis. Eu penso que así. Sí, non? Así, sí. No pejo. Temos a Gonzalo Caballero. Bueno, Por ser, en un plan... estilismo un pouco cambiado, non? Sí, a ver, está un poquinho máis, sí, Xa, así moderno. como... Xa. Ai, que malvado. A ver, outro día Este- estaba no Mestre Mateo con un traxe e la mar de bonito. Ah, tamén te sí, digo, sí. sí. E vos como ibades que non vos vin? Porque o ano pasado Ui. triunfastes. Ui, feitos un circo. É verdade que eu este ano levaba unhas uñas de gel que comprei Enseña, nos chinos. enseña, Vou ensinar unha foto. Ti ves? Mima. Que pasada.
Preciosas. 1 euro no chin. 1 euro nos No bajas, chinos. sí. Parece. Mira, me dan o pego de maravilla. E dan o pego de maravilla. A saber Parece que canto... puches aí unha Real. peluquería A saber canto gasta digital. Rosalía e Badial así ao parvo. Fijo, ¿no? Va a facer Feijóo xa dali directamente. Bueno, vamos ao plato forte. Sí, é que logo hai outros candidatos que tampouco sei se podemos Xa, non facer. teñen así como identidade visual así moi marcada. Así. Isto que é o pelo, non? Sí. Dura declaración, xa un pouco rubio, así que... Non é. Bueno, eu creo que unha das cousas máis características é a nariz. Despois tamén Sí. Claro, podes é que cambiar. Mira, o nariz tes buscando- a opción de de cambialo. toca o nariz. Toca. Vale, Dalle, pincha aí. Xa podes cambiar o nariz e incluso podes estirarlo se queres. Unha cousa así, Eu, estos é non que ves aquí eu pasei... xeras. Cantas Oi. horas? Ah, non, eso quitas aí. ¿Ves? No, eso No, non é. non é. No. Aí. Bueno, non tanto. Pero está ben, porque ten Non o seu, tanto. pero ten o seu simbolismo. Claro. Xa. Bueno, pois seguimos ca entrevista mentras Sí. Ana sigue xogando a Sims, que supoño que se vai levar o meu ordenador. Esta canle ten unha audiencia basicamente de xente xove. Que lle dirías á xente nova? Hai futuro neste país? Bueno, hai futuro se cambiamos as cousas, claro, porque é o que vexo que estes 10 anos foron 10 anos de retroceso e o 5 de abril temos a oportunidade de facer algo bo. Eu creo que Galiza é unha potencia e o que me doe ver que unha potencia así pues, está indo para atrás e sobre todo para a xente nova que ao final lle están arruinando o seu presente e o seu futuro e queda moita vida por diante, entón eu creo que se o 5 de abril nos mobilizamos e cambiamos as cousas e que vou decir eu, non? A mellor opción é o BNG para poder facelo, porque eu creo ademais así, pois podemos facer que este país arranque e que a xente non teña que marchar e máis que teña xente que volver e que teñamos que ser unha terra de acollida. Que proposta faría o BNG? Tería o BNG directamente para a xente nova? Eu sí que creo que aquí hai un moitísimo futuro se realmente cambiamos as cousas. Para poder darlle oportunidades a xente nova, o sea, hai que ter algún plan económico, o sea, non vale decir, vamos a subvencionar contratos, con eso non creas emprego, podes facer que contraten en algún sitio moi puntual, pero non creas emprego, entón hai que ter unha idea de algo, e nós que decimos, que somos os galegos e galegas, xente innovadora, non? Xente con talento, con capacidade, con creatividade, apostemos pola innovación, logo temos moitísima capacidade para poder ampliar o emprego nos sectores productivos, non? No agro, na pesca, no naval, en sectores que necesitan que o goberno tire deles e ao mesmo tempo que se transformen, non? E aí, pois, eu tamén penso que novos nichos de emprego que están surdindo en moitos ámbitos, como ecoloxismo, turismo, outras cuestións, nas que se podería facer moito e como non na cultura. Aí sí que, vamos, estou convencidísima de que se fixera unha aposta en serio polo audiovisual, pola xente que fai teatro, pola xente que escribe, por profesionalizar esos ámbitos, bueno, é que seríamos imparables. Claro, mira de canto talento se me Claro, pode claro. aquí. Aquí xogando Sims. Xogando Sims, Aquí bueno, xogando pero... Sims, Isto é contenido de calidade sí. que merecemos. Ana Pontón xogando aos Sims con nós e isto creo que era o soño do audiovisual galego. O sea, Sí, eu penso que na TV Gara están tirándose dos pelos, Sí. sabes? Se perderon un gran programa. Pois sí, pois sí. É que... Bueno, iba a decir unha cousa, pero non a vou decir. Ah, e ti creo que es do interior especificamente de Sarria. De Chorente, especificamente. De Chorente, que é ah, unha bueno. aldea de Sarria. E como valoras hoxe en día esa Galicia baleira, que, bueno, non sei, Sarria polo menos un núcleo de población bastante grande, pero en xeral toda a provincia de Lugo e todo Ourense, como valoras ti hoxe en día esa zona? Como valoro? Bueno, pues valoro que se están perdendo moitísimas oportunidades, ¿no? E que están destruindo o país, que isto é un proceso histórico onde se tomou a decisión de que nos non podíamos producir. Eso tomouse en Bruselas, pero realmente quen certificaron ese modelo foi o goberno do Estado e da Xunta, e é unha gran perda, porque eu cando viaxo por o mundo, por exemplo, a última vez que fun a Francia, eu estaba alucinada, porque aquelo non había un metro de terra que non estuvera producindo. Xa. E viaxas por Galiza e o que ves é abandono, ou eucaliptos. Xa, porque... E dis, algo estamos facendo mal, entón, como eu penso que as cousas sempre se poden cambiar, que non hai nada que este escrito, se cambiamos a política que facemos pro rural, podemos modificar esas tendencias, podemos recuperar terras productivas, evidentemente non hai que producir como hai 50 anos, non? Hai que modernizar, a xente ten dereito a ter outras condicións, pódese facer, podemos apostar por poñer máis árbores autóctonas, non? Por exemplo, pola produción de castaña, que é un sector que ten moitísimo
moitísimo futuro, pero eso pues tamén require que xa unha aposta de país, non? Nos tiñamos o Banco de Terras como aquela idea que empezara a funcionar e que eu creo que sería moi importante que se apostara por el, porque a mocidade se pode incorporar, porque aparezan outros proxectos tamén no medio rural, que non teñen que ser especificamente pues, nin agrarios, nin gandeiros, o sea, hai que diversificar o que a actividade que hai no medio rural, eso pode facerse, o sea, se os demais o fan, porque non os facer os galegos e as galegas? É unha cuestión de vontade política e de impulsalo. Non vai a ser dun día para outro cambiar a tendencia, pero vamos, cando eu creo que é absolutamente posible e necesario facer. Este así. Sí. Telo máis cores, sí, pero bueno, ese azul é indiscutible, non hai... Non, eu creo que non hai un vermello e amarelo. Sí. É o que hai que cambiarlle os zapatos. Os zapatos é o que máis define a personalidade dunha persoa. Pois voulle poñer esas, porque un día tamén pode ter un momento así... Payaso. Bueno, payaso temos todos os días. Eu creo que me gustan máis esas. Estaba che dicindo que é un comentario que escoitábamos moito, isto de querer vivir no rural, non ter que necesariamente viver nunha cidade grande ou como... Unha cousa é vivir no rural no sentido de que tú tes o teu traballo pois, nunha cidade ou nunha vila e vives no rural, e outra cousa é vivir no rural, claro. vivir en Aucares, en Caurel, que aí o que tú necesitas tamén é ter servizos, o que non pode ser é que esas zonas estén quedando sin médicos, sin médicas, sin escolas, que non teñas medios de transporte, que non teñas nin unha wifi que funcione correctamente. Tú tens que facer unha discriminación positiva cara a esas zonas e queres que haxa realmente unha recuperación. E sobre todo porque eso, eu sí que digo, eso é investir en que non haxa abandono, e cando investimos en que non haxa abandono o que estamos evitando moitísimos problemas, porque se esas zonas a xente que non vivir ali o coidara, non teríamos o problema dos incendios. Sería un gran beneficio para a sociedade. Casi habría que pagarle a xente por cuidar ese territorio. Vamos a poñer unhas gafas un pouco máis modernas, non? Fuleros, non? Sí, eu creo que sí. 20-20. Un collar e todo. Así como un perverso. En plan Bad Bunny. En plan, un paseo aí nunha gamela aí pola ría con algún amigo. Sí, con crema, colega. antes de botarse crema. Bueno, ti sigues xogando libremente, vale? Ti disfruta do momento. Queríache propoñer un xogo agora. Eu vouche poñer unhas cancións e ti, pois, quero que te animes a cantar ou a dicirnos por lo menos, sabes, o título ou de quen son. Que te parece? Vale, a ver se sei algo, porque levo... Medo. É que levamos tantas campañas electorais que... Vou empezar por o fácil. Entón, a partir de aí, pois xa vou ir complicando o asunto. É así. Pois ainda seguimos aquí. Este é un clásico, é un himno. Bien, unha ben. Sed ben. Acertamos. Os clásicos gallegueiros actuais, ben. Falta outro, non? Sí. Sí, no. Porque cantos candidatos temos que facer e candidatas? Aí non sei Vox e Ciudadanos tamén? Eso non tiene candidato. Van a mandar a alguén de Madrid. Digo, como os meteron no debate da TVG, que a mí me parece moi ben o pluralismo, non? Pero sorprenden. A ver se coñeces esta. Y es Santiago con aires da castellana. Vas ir directiño, un café en Benidorm. No te verán desde guerra. Pero verán no working class. Contigo forzas todo o ano. Non é verán de Estrella da CTR, que é un dos grandes grupos do momento galegos, pero non coñecía. No. O sea... Baby, estamos todos aquí, revolando por ti, agardando por ti. Ya non podo máis, ya non podo máis. Ana Pontón descubrindo o reggaetón galego. Pois Berto é un grupo novo, realmente está petando agora mesmo, pero nada, levan como 2 meses facendo música, ou un pouco máis. A ver, espelloume moi mal. Bueno, esta señora Bazial, sí, é catalana, ademais ten cancións en catalán, é como a raíña do reggaetón neste momento. Era bueno, non, ela di que fai dancehall, aquí ninguén fai ni reggaetón ni sí, aquí ninguén fai trap agora. Pero eu non escoito moito reggaetón. Pois logo xa o último, poñoche o último porque quero enlazar cun tema que para min é importante, vale. Vale, que ponga aí, vale, coñecemos a Bad son guai. Vale. Porque non fixo así un reggaetón
bueno, un pouco alternativo, feminista, máis comprometido, Sí, que fica non? algunha cousa máis Así, comprometida e algunha tal. cousa. Sí, depende da Algo época que lindel, escoites. non? Sí, Sí, sí. ahora no final, así, Sí. digo no final, na actualidade, que no final non está, que Xa, creo que xa. é moito futuro, non? Bueno, dis que deixan música en 9 Sí. Va, meses. eso é estrategia de marketing, Mima, o sea... bueno, que- Como ve Ana Pontón o reggaetón e a música actual? Pois a mí gustame moito. Sobre todo para bailar un día, se vas de festa, un reggaetón non en exceso. Onde vai de festa Ana Pontón? Onde ia de festa? Home, pois fun moito a Avante, fun ao Tarasca, o sea, fun a todos os míticos de Compostela, claro. Como dominicano non. Pois unha vez fun así esporádicamente. E que todo ten o seu punto. O sea, todo ten o seu momento E tamén. todo ten, sí, hai un día Claro. que podes ir a bailar reggaetón e pasarlo moi ben, e outro estás horrorizado, Xa. non te apetece estar ali bailando. Que depende do... E como ves, en concreto, a música en galego? Que ves que falta, que hai, que botas en falta, como É cal é o crees? teu preferido? A ver, eu vexo que a música galega evolucionou moito, e mellorou moito, hai moita máis diversidade, por exemplo, que ao mellor nos 90, non? Que houve un momento en que parecía que todo era folk, e que Xa, fora do folk non folk ou había... rock, xa. Sí, non había nada, e creo que agora pois hai unha gran diversidade, podía haber máis aposta polo galego en algúns ámbitos, pero tamén temos grandes artistas en galego. Claro, son fan incondicional de moitas, sobre todo de moitas cantoras, de Guadi, de Uxía, de Sés, pareceme que son impresionantes, ainda que vos xeracionalmente mellor con algunhas delas non estades tan... As que dixeches, eu living con todas, sobre todo con Guadi Galego, porque a mí nunca foi Guadi Guadi Galego. pareceme impresionante. Logo tamén me gusta moito Mercedes Peón, que situou moi ben a música galega Sí. e que fixo esa cousa que se di, ¿no? Dialogar a tradición pois, Xa, con modernidade, novos, xa. con novos registros e eso, sempre digo que se ela non fora galega sería unha diva, estaría con moito maior recoñecemento a nivel internacional, non por o que era vale, sino porque sabemos que moitas veces Xa. hai un presuizo, non? Sí. Co idioma, e que falta tamén un goberno que proxecte e que aposte, non? E que diga, vamos a apostar pola nosa música. Ou que fagas un festival moi guai ali, non? No Monte do Gozo, pero Xa. que a música galega sexa residual, home, pois pon a tua música ao mismo nivel que outra música internacional. Xa. Como lle quito aquí a barba? Xusto no bigote. Pincha aí, ou tes no- que ver unha cruz, aí. Ai, triquita. Vale, pois eu xa vou acabar a miña parte da entrevista, despois vamos ir para a canle de Mario, que é exactamente a mesma, pero... Tes a Tony acabado, Ana? Non. Non. Quero que para rematar, lle recomendes aos teus rivais a candidatura de Xunta un libro e unha canción. E non vale sempre en Galiza. Pois mira, voulle recomendar un libro que sai precisamente esta semana. É un libro que escribiu María Reimóndez e que é unha conversa comigo. Casi lles vou a recomendar o libro, permitides. A semente, a árbore e a froita. Eu a Feijó regalaríalle cantares galegos. Mas que nada, para que non volva a facer o ridículo, non? O sea, paseo o noso Quixote tampouco, non? A Feijó, unha de Sés, non? Tempestades de sal. Porque estive intentada a recomendarlle unha de Paquita del Barrio, pero dixen... Eu a Feijó recomendaríalle Adiós amigo, de Rafaela Carrá. Adiós amigo, goodbye my friend. Ciao ciao amigo, arrivederci, auf Wiedersehen. Bueno, pois eu que sei, a Toné podemos recomendarlle unha Dana Quiro, non sei. Ten moitas boísimas Dana Quiro, non? Eu teño un CD aquí. A ver, Pois que saibades que marchamos desta canle, vámonos para a canle de Hola Xon Mario, vamos seguir con esta entrevista a Ana Pontón. Ana Pontón, espero que deixe de xogar ao Sims xa, porque tiñamos media entrevista para xogar ao Sims, pero non acabei todos os está... personaxes. No, de feito ese Tone ou Tone? non sei, Non creo sei, que da igual. Toné. Antón Gomberrei, no? Pois iso, que tendes a segunda parte desta entrevista no canle de Hola Xon Mario e que esperamos os vosos likes e que compartades moito. Algo dicir, Ana, para despedirte desta audiencia? Bueno, eu decirvos que vayades votar, que o 5 de abril é moi importante que se escoita a nosa voz. Eu xa sabedes a quen creo que debedes de votar, pero non se pode pedir ainda o voto. Entón non o vou facer. Ala, vémonos no próximo vídeo. Este non é campaña, Esta é unha campaña aínda. Ala, continuamos. Porque isto é